Mondelo. Señora conselleira, vostede coñece as cláusulas que estaban no contrato que se asinou para a autovía da Costa da Morte. Cláusula número 78, asunción de riscos. A sociedade concesionaria asume os riscos e as responsabilidades que se deriven da redacción dos proxectos e a financiación, construción, explotación e conservación da autovía obxecto de concesión. Cláusula número 74, obrigacións da sociedade concesionaria, executar as obras de construción de acordo co especificado nos proxectos de construción aprobados pola Administración e explotar a autovía obxecto de concesión asumindo o risco económico da súa xestión. O que vostedes están facendo é incumplir esta concesión. Nos levamos 2 anos denunciando e reclamando que vostedes lle aplicaran as penalidades que estaban previstas e que rescindiran este contrato. Vostede nos dirá por que non cumpliu durante estes 2 últimos anos e como lle pediu o Bloque Nacionalista Galego o que estaba previsto neste contrato e na Lei de Administración Pública. A Lei de Administración Pública di que a modificación dos contratos só se pode producir por razóns de interese xeral e aquí non hai ningunha razón de interese xeral porque vostede o que aínda non nos explicou nin nos remitiu a esta Cámara e cales son esos informes económico-financeiros, porque non están no noso poder. E sabe, ademais, que hai unha falacia, porque o que non pode vostede decirnos é que xusto un ano no que a Xunta de Galiza ten maior capacidade de gasto, ou eso é o que nos está vendendo o Goberno galego, é cando deciden rescindir este contrato cunha modificación feita a medida da empresa. Unha empresa, señora conselleira, que no ano pasado, según se ten publicado e no ano anterior, estaba en quebra técnica. Por lo tanto, vostedes xa sabían que non iba a poder seguir adiante con este proxecto. Se non o sabe, debería sabelo porque até saiu publicado nos xornais. Por lo tanto, señora conselleira, vostede claramente está prevaricando porque non defende o interés. Señora Pontón.